e ten que haber límites de velocidade, pero tamén teñen que ter en conta que hai vivendas, que hai garaxes e que hai que poder circular con elas, por non decir que hai escolas infantiles, centros sociales, etc. etc. Por iso é necesario mellorar as vías interiores do núcleo, dotalas de beirarrúas, como pedimos, por exemplo, para esta de Froxel, e de unha boa iluminación, porque circula moita xente a menudo por ela para ir ao cementerio ou para comunicarse ca igrexa, ca zona de Oseiro. Hai que facer un plan de mobilidade que diga exactamente como se poden mellorar esas vías, como se pode impedir que vayamos continuamente á rotonda a saturala moito máis. Non se trata de empezar a decir agora quero por aquí unha circunvalación, agora quero por aquí que se faga isto. Ten que ser algo en conxunto. Ten que ser algo que este planificado e que se vaya facendo, dende logo, por etapas. Ten que haber un concello, e ese é o compromiso do BNG, dende logo, para os nenos e para as nenas, para a poboación infantil. Temos un índice de nacementos dos máis grandes de todo Galicia. O ano pasado naceron 385, 87 nenos e nenas. Polo tanto, ten que haber infraestructuras para eles. Antes falábamos da escola infantil, e eu incido outra vez nese tema. A Diputación no ano 2008 puxo a disposición da Xunta de Galicia un terreo no polígono de Sabón para facer unha escola infantil. E non só puxo o terreo a disposición, sino que ademais puxo en riba da mesa 250.000 euros para poder axudar a construir esa escola infantil. Véstela? Creo que non. Eu polo menos pasei por ali varias veces e ainda non vi nin siquiera unha soa pedra. Por lo tanto, que non digan que queren que se construan escolas infantís, porque teñen ese terreo para facelo. Por lo tanto, que o fagan. Pero podemos falar das eivas que ten este núcleo de poboación sin parque infantil, con un único aí na zona da urbanización, sin parque infantil, sin, por exemplo, lugar seguro para ir á escola infantil, non hai ninguna beirarrúa, ninguna senda peatonal para poder chegar ali, os pais teñen que ir sorteando continuamente os coches co risco que iso supón, porque son nenos moi pequenos, e, por tanto, hai que facer un camiño seguro a esa escola. E hai que mellorar tamén os parques infantís e incrementar as zonas verdes. Pero podíamos poñer en riba da mesa outras cousas para os nenos e as nenas, como poñer en marcha neste centro social unha ludoteca ou unha bebeteca específica para os máis pequenos de 0 a 3 anos, ou, por que non, un servicio de atención á infancia para os pais e as nais traballadores e traballadoras que moitas veces non teñen acceso á escola infantil e teñen que deixalo con un familiar ou con unha vecina, porque se teñen que ir, lóxicamente, traballar. Pero podemos falar tamén do compromiso firme, que ademais nos escoitaríades falar moito ao longo destes 4 anos, do transporte interparroquial, da necesidade de ter un transporte público propio do concello. E non é algo que me invente, non é algo que sexa unha utopía, é que é real. É que hai concellos que teñen ese transporte en marcha, e témolo aquí ben cerca, o caso de Sada, pero hai outros que o teñen dende fai moitísimo tempo. Un transporte público, económico, que permita que se conecten os diferentes núcleos de poboación e que ademais este en horarios conectado co que nos leva a Coruña ou a Carballo. Que conecte, pois, Rañobre, con Suevos, con Froxel, con Monteagudo, que estea continuamente circulando polo municipio en uns horarios acaídos para as persoas que viven aquí. E faime gracia isto, porque resulta que nós que propuxemos isto nos orzamentos do Concello e foi unha partida específica de 40.000 euros para facer un estudio, non houbo absolutamente nada por parte do goberno municipal para pôr en marcha ese servizo. E agora resulta que o levan todos no seu programa, pero se tiñades os cartos para facer o estudio, se había vontade de todos e de todas de querer poñelos en marcha, por que non se fixo se é necesario? Por lo tanto, evidentemente, escribir está moi ben, pero hai que cumplir cos compromisos que se adquiren cos outros grupos políticos. Temos un compromiso tamén, e védelo aí no programa electoral, cos maiores, coas persoas maiores da parroquia e do propio concello, que teñen dereito a ter os seus parques, evidentemente, e as súas zonas de lecer, e os seus espacios propios donde disfrutar, donde ler ou donde xogar a baralla. Pero tamén teñen dereito a ter un transporte adaptado de calidade. E moitos e moitas de vos seguro que fixestes uso nalgún momento do transporte adaptado. E sabedes do que falo? Porque hai necesidade dese transporte para ir ao centro de saúde, para ir ás residencias, para ir aos centros de día,
persoas que teñen algún tipo de dependencia. Hai que invertir cartos en que ese servicio se amplíe, en que sexa o máis amplo posible, porque hai unha lista de espera espectacular. E eu sempre son das que penso que as festas están moi ben. E eu son partidaria de que haxa festas, porque a alegría é moi bonita, pero tamén hai que invertir nos servicios que son necesarios e que nos facilitan a vida aos cidadáns e as cidadás. Pero podemos falar do servicio de axuda no fogar ou dun servicio de acompañamento para persoas que viven soas e que non teñen familia e que requiren de certas persoas para que fagan xestións fora do propio domicilio. Ou das telealarmas, eses collares que levan as persoas que teñen algún tipo de enfermidade ou de dependencia que lles permiten que estén conectadas continuamente con unha centraliña que é a da Cruz Vermella, que lles recorde que teñen que tomar un medicamento, que lles chamen para decirles onde están, etc, etc, etc. E estamos comprometidos coas parroquias, porque é importante que nos orzamentos municipais sempre haxa as inversións adecuadas para as diferentes parroquias. Non é normal que un núcleo de poboación como Vilarrodrís prácticamente non recibira un só euro en inversións nesta legislatura. E non o digo eu, podedelo decir vós, porque vivides aquí todos os días e vedes o que se fixo por vós a nivel de infraestructuras. Tedes prácticamente o mesmo que hai 4 anos e o mesmo que hai 8 anos. Por lo tanto, creo que os datos falan evidentemente por si sós. Ten que haber igualdade nas inversións nas parroquias. Ten que haber igualdade nas inversións nas parroquias. E ese é tamén o noso compromiso. E ten que haber un Arteixo limpio e seguro. E non o digo eu, decídelo vós, polos datos estatísticos que nos facilitan, que unha das principales preocupacións da cidadanía arteixá é que o concello está sucio, que o concello non é seguro, porque non hai prácticamente medidas de seguridade, non se ve a policía local, cousa que é certa, non? E preocúpanos especialmente porque nesta época de grave crise económica, pois hai un incremento, como ben sabedes, de pequenos roubos ou de inseguridade cidadá, como se demostra o feito de que estén continuamente roubando o cobre do alumeado público e que incluso entren habitualmente en negocios para roubar. Evidentemente hai que reforzar o servicio de seguridade da policía local e hai que profundizar en por que razón a policía local ten tantas baixas médicas e cal é o verdadeiro problema que subxace aí. Son persoas xóvenes con unha condición física que non é habitual e, por tanto, non é normal que continuamente estén de baixa ou que continuamente estén pedindo a segunda actividade por problemas físicos como está acontecendo agora mesmo. Por lo tanto, hai que porlle, evidentemente, remedio a eso. Por non decir que temos 2 xefes da policía local que cobran os 2 como xefes, pero eu desde hai máis dun ano non lle vi un uniforme posto. Digo así de claro, porque é real. Dende que se reincorporou ao seu posto de traballo, ningún só día puxo o seu uniforme. E sigue cobrando como sarxento da policía local. Antes comentábase tamén aquí o grave problema que hai co tema do emprego. Ben, é evidente que nós non temos variñas máxicas, xa nos gustaría, a mí me encantaría meter unha variña máxica para que todos e todas poderamos ter traballo, e traballo de calidade e en condicións, pero que si pode facer unha administración pública é axudar, contribuir a que as persoas poidan acceder ao mercado laboral. Hai que ter plans de formación, hai que poñer en marcha o centro de formación, hai que darlle apoio aos emprendedores e ás emprendedoras, podemos facelo. O Concello ten recursos económicos para axudar as persoas que queren comezar co seu negocio a que poidan ter alugueres de baixa renda, que subvencione o propio Concello, ou incluso que abramos unha liña de axudas para que poidan reformar os seus negocios. Pero, sobre todo, formación. E formación específica coas empresas que hai aquí. Non é normal que só exista formación para formar administrativos ou actividades físico-deportivas, cando resulta que temos unha industria química que é do máis importante do Estado, ou cando temos a industria textil máis importante tamén, xa non do Estado, sino case do mundo. E non hai formación nesas materias. Por lo tanto, hai que formar a xente para que teña saídas nesas empresas.
E eu sei que non se pode obrigar as empresas a que collan xente do Concello, pero sí que se pode asinar convenios con eles para que a nosa xente se poida incorporar a ese mercado laboral. Claro que sí, pero hai que falar, e hai que chegar a acordos, e hai que dialogar con eles para que poidan incorporarse. O que non é normal é que teñamos unha concelleira de emprego que leva, non sei se 8 anos ou 9 anos, con dedicación exclusiva para esa materia, que nos 4 anos desta legislatura xestionara máis de 2 millóns de euros en materia de emprego e que cada vez haxa máis desempregados. A mí é que me gustaría saber que é exactamente o que fai. Bueno, facer actividades nos últimos días, desas que non existían nunca e de repente aparecen, non? Queremos tamén un Arteixo de calidade de vida a nivel medioambiental. Vivides un grave problema de tráfico, vivimos unha grave contaminación por mor das empresas e, polo tanto, hai que falar con elas para poñer medidas que axuden a minimizar o mal que lle fan ao medio ambiente e ás persoas que viven nesta zona. E queremos construir un Arteixo para a xente moza. Hai un 20% de persoas menores de 20 anos e prácticamente non hai infraestructuras donde poidan desenvolver a súa actividade. Hai que fomentar o tecido asociativo, non é normal que nun concello con tanta xente nova só haxa unha asociación juvenil, só unha, Xiradela, a única. Hai que fomentar o tecido asociativo, hai que falar con eles, hai que pedirlles opinión, porque é o seu futuro tamén, e por tanto teñen dereito a participar. Pero teñen que ter tamén acceso aos locais de ensaio, a donde desenvolver a súa formación, a donde desenvolver as súas novas iniciativas. E por eso